Pero tamén os poetas árabes, eses grandes descoñecidos, claman nos seus poemas pola paz, de Goro Estéril que debemos soster, ao preguntármonos que sentían, que sentimentos despertaban neles a idea de patria, de nación, de identidade. Encontrámonos cunha inmensa tristura, unha fonda melancolía que ten as súas raíces nos innumerables conflitos e tensións que desde hai anos asoballan os seus países. O meu fillo coloca fronte a min a súa caixa de pintura e pídeme que lle debuxe un paxaro. Mergullo o pincel en cor gris e debuxo un cadrado con pechaduras e barrotes. O abraio enche os seus ollos. Pero esta é unha cadea, pai. Non sabes como debuxar un paxaro? E eu digolle, fillo, perdóame, esquecín a forma dos paxaros. O meu fillo coloca fronte a min o seu caderno de debuxo e pídeme que lle debuxe unha espiga de trigo. Termo da pluma e debuxo unha pistola. O meu fillo burlase da miña ignorancia e exclama: acaso non coñeces, pai, a diferenza entre unha espiga de trigo e unha pistola? E eu digolle, fillo, acostumaba a coñecer as formas das espigas de trigo, a forma da peza de pan, a forma da rosa. Pero nestes duros tempos, as árbores da fraga uníronse á milicia, e a rosa padece obtusas fatigas. Neste tempo de espigas armadas, de paxaros armados, de cultura armada e religión armada, non podes comprar unha peza de pan sen encontrar unha pistola dentro. Non podes coller unha rosa no campo sen que che crave as súas espiñas na face. Non podes comprar un libro que non estoupe nas túas mans. O meu fillo senta a carón da miña cama e pídeme que lle recite un poema. Unha bágoa cae dos meus ollos á almofada. O meu fillo proba arraigado dicindo: pero esta é unha bágoa, pai, non un poema. E eu digolle: cando medres, meu fillo, e leas o diván da poesía árabe, descubrirás que a palabra e a bágoa son irmás, e o poema árabe non é máis que unha bágoa chorada polos dedos que escriben. O meu fillo pon as súas plumas, a súa caixa de xil fronte a min, e pídeme que lle debuxe unha patria. Entón, o pincel treme nas miñas mans, e bótome a chorar.